todos. E que grazas por vir aquí ao Concello do Bolo, que, bueno, nos levamos aquí un mes empezando con esta nova andaina aquí ca Corporación do Concello. E, bueno, a nosa idea, xa desde o principio, desde que nos encaminhamos desde que nos presentamos ás eleccións, tanto o partido noso PSOE como Somos o Bolo, pois é incentivar os recursos que temos aquí no Concello. E, bueno, o que vamos a empezar este verán é cunha pequena feira para poder promocionar os produtos da zona. A nosa idea, pois, é empezar con unha pouca cousa, a ver como funciona e, bueno, leválo a continuación con este tema. A nosa idea é, xa que temos os recursos a aproveitar, temos aquí un castelo, temos unha praza, entonces, desde aí, pois, queremos empezar con esta feira. A nosa idea é poñer uns postos de venta de produtos locais na praza, e despois tamén no castelo pois teremos aberto ao público con unhas excursións durante ese día, que vai ser o 14 de agosto, que este aberta a todos, sobre todo aos veciños, e, bueno, a xente que ven ao Concello. E, bueno, a nosa idea sería o 14 de agosto, que empezaría a feira ás 11 da mañá hasta as 9 da noite. Vai haber actividades, queremos, a parte dos stands que vai haber cos produtos, pois vai haber actividades, vamos a ter cantos de taberna para animar a festa, a feira. Despois tamén habrá xogos para rapaces, para nenos, durante a tarde, e tamén vai haber queremos, que estamos ultimando, facer unha comida no patio de armas do castelo, cos produtos tamén locais da zona. E, bueno, non sei se o Teniente Alcalde se quere... Como dixo Alberto, pois nós temos claro que os nosos produtos, temos un produto moi bo, e o que queremos é pois que todos os que se acheguen o día da feira, que o podan degustar e que vexan a calidade do que temos. Non toda a xente sabe que, por exemplo, aquí temos xamóns, temos chourizos, temos mel, entón é moi importante darlle unha visualización a eses produtos todos, co cal, pois, pensamos que unha feira así medieval e para promocionar ao mesmo tempo estes produtos, que sería un bo comenzo para isto que queremos levar adiante, de que os produtos locais se dean a conocer, e que isto tamén intente que máis produtores queiran facer outro tipo de produtos para... Queremos que, ao ver estas iniciativas, que xa hai máis xente que teña ideas de que queira facer uns produtos propios, que sepa que dentro do Concello vai ter o apoio que necesite.